Unha vintena de accións encamiñadas a estender o coñecemento da lingua e da cultura galega se integran a programación do Maio das Letras de Ribeira. O público infantil e xuvenil cobrará especial protagonismo, posto que a obra de María Victoria Moreno, homenaxeada este ano ao Día das Letras, vai dirixida especialmente a este sector. O día 23 de maio, os nenos e as nenas gañadoras do certame literario das letras galegas recibirán os seus premios nun acto que se realizará tamén no auditorio. A Biblioteca Municipal, durante todos os sábados do mes de maio, terá as sesións de contacontos ás 12 da mañá. A entrada será, como sempre, libre e gratuita para todos os asistentes. O 5 de maio estará María dos Ollos Alabarados de Xarope Tulú. O 12 de maio teremos a Raquel Queizás, que representará Ruta Propia facendo unha viaxe con María Victoria Moreno. A sesión de contacontos do día 19 de maio, Un bico para Ali de Favalova, dentro do programa da Rede Cultural da Deputación da Coruña. E logo, por último, pecharemos o sábado 28 de maio damando polo Correo do Vento con María Victoria Moreno unha historia de amor. O propio 17 de maio desenvolveránse actividades durante todo o día con obradoiros e xogos populares, música tradicional polas rúas e a actuación estelar das tanxugueiras no auditorio. Pola mañá teremos xogos populares e obradoiros na Praza do Concello e por todo Ribeira os grupos de música tradicional Soldra Rachada e grupo de baile música tradicional Taume estarán amenizando as rúas. Ás 8:30 da tarde, no Auditorio Municipal, teremos un coñecido grupo de cantareiras, as Tanxugueiras. A entrada será libre e gratuita. Teremos, ademais, celebracións festivas en Carreira e Guiño coa colaboración das asociacións de veciños de Carreira e a Asociación Cultural Francisco Lorenzo Mariño. Haberá tamén durante todo o mes concertos e audicións a cargo dos alumnos do Conservatorio, así como presentacións de libros e exposicións no Centro Cultural Lustres Rivas e na biblioteca. Os interesados en coñecer máis polo miúdo este programa xa o teñen dispoñible na web do Concello.